Obrigado, señora presidenta. Moi boa tarde. Señor presidente, a diferenza dos discursos tóxicos da dereita e ultradereita bicéfala que hoxe escoitamos aquí, comezo por cuestións que preocupan a xente no meu país, especialmente en relación coa vontade real de cumprimento dos compromisos establecidos por este goberno coa Galiza. Vostedes decidiron non elaborar os orzamentos do ano 2024 e manter prorrogados os de 2023. Ora, iso nin pode nin debe implicar deixar de cumprir os acordos establecidos. Hoxe na Galiza preocupa especialmente o impulso aos investimentos e infraestructuras viarias e ferroviarias que non poden esperar. Estamos a falar, por exemplo, da implantación de cercanías ferroviarias, a modernización das liñas a Coruña-Ferrol, a Coruña-Lugo ou Vigo, fronteira portuguesa, para conectar coa alta velocidade de Portugal no ano 2030. Tamén doutras medidas recollidas no acordo de investidura, desta posta en marcha de xulgados de violencia de xénero, até aplicar xa os novos descontos e bonificacións na P9 e na P53. Aínda que xa lle advirto que a sociedade galega reclama agora, de forma clara e contundente, poñer fin á concesión da P9 para pasar a ter unha autoestrada atlántico galega e libre de peaxes, unha vez que a Unión Europea ditaminou que a prórroga de 25 anos de concesión realizada polo Partido Popular de 2013 até 2048 é ilegal. Queremos colocar un punto e final xa a esta discriminación dunha vez por todas. Preocúpanos tamén a falta de sensibilidade do goberno español coa frota pesqueira, moi particularmente pola insistencia en implantar polígonos industriais de produción de enerxía eólica nas nosas costas, na costa galega. Unha vez máis reclamamos retirar os plans de ordenación dos espazos marítimos e non antepor os intereses das grandes eléctricas ao futuro dun sector como o pesqueiro, o marisqueiro e a industria derivada que é fundamental na costa da Galiza. No Consello Europeo e en resposta ás masivas mobilizacións do sector acordaron flexibilizar as exixencias burocráticas das explotacións agrarias e gandeiras e estableceron un vago obxectivo de garantir prezos xustos para a produción agrogandeira. Non nos parece suficiente. Levamos tempo advertindo que a lei da cadea alimentar non está a funcionar, non serve para garantir que produtores e produtoras non teñan que vender por baixo dos custos de produción. E é preciso, por tanto, establecer os mecanismos para asegurar que se garantan realmente prezos xustos a todos os produtores e produtoras. Tamén no Consello Europeo se falou da neutralidade climática e de descarbonización da industria. Nese sentido, queremos salientar que a transición ecolóxica debe facerse con xustiza social e lembrar que na Galiza seguimos reclamando transición xusta para Meirama e as Pontes. Para iso é imprescindible que se recoñeza a capacidade de 1.400 megavatios do nó de evacuación das Pontes e que se realice un concurso de transición xusta que garanta novos investimentos, novas actividades e novas oportunidades laborais nesa vila e nesa comarca. Imprescindível tamén atender a situación crítica en que está de novo a factoría de Alcoa, que só pode achar unha solución a través da intervención pública, aínda que sexa temporal, é dicir, a adquisición por parte da SEPI para buscar un operador industrial fiável e cun proxecto de futuro. Se hai diñeiro e vontade política para intervenir telefónica, como acaba de facer o goberno, non entendemos por que non poida habela para salvar unha industria dun sector estratégico como o aluminio, que é fundamental na Galiza e na comarca da Mariña. En relación coas cuestións internacionais abordadas no Consello, máis unha vez reclamamos renunciar á política belicista impulsada pola OTAN ao ditado dos Estados Unidos e apostar decididamente polas vías de diálogo e de negociación para conseguir paz xusta e duradeira, tamén para a Palestina. Xa non sorprende a posición hipócrita da Unión Europea en relación aos crimes de guerra e de lesa humanidade, ao xenocidio que está a cometer o sionismo en Gaza e Cisjordania e o obxectivo evidente de limpeza étnica. Nin sequera unha leve condena despois de máis de 35.000 persoas mortas, despois de que Israel bombardease sen piedade escolas, universidades, hospitais, vivendas, campamento de refuxiados e até repartición de alimentos e axuda humanitaria. O Estado español debe actuar con decisión e, aínda que tarde,
Está ben, é un paso o recoñecemento do Estado palestino, mas creo que todas sabemos que non é suficiente. Non se entende que se chame indefinidamente a embaixadora na Argentina e se ameace con romper relacións diplomáticas con ese país e, no entanto, se manteña o silencio e a pasividade diante das accións criminais dos dirixentes sionistas. Deben romper relacións diplomáticas con Israel, a poder ser antes de que o faga Israel, que xa retirou a súa embaixadora. Aplicar, efectivamente, un embargo de armas e comercial. Hai que reclamar o fin do apartheid e da ocupación de toda a terra da Palestina e colaborar coa Corte Penal Internacional para que Netanyahu e a cúpula sionista paguen polos seus crimes. Esa é a mínima exixencia, non xa política, senón simplemente por unha cuestión de humanidade. O BNG reafirma o seu compromiso coa soberanía, a independencia e a paz para o pobo palestino. E, olle, señor Sánchez, hoxe aquí todas as forzas políticas dedicaron moito tempo a falar do seu período de reflexión de 5 días. Eu dedicarei moi pouco. Entendemos a denuncia do lawfare, que, por certo, o soberanismo e a esquerda levan padecendo máis de 40 anos. O que non entendemos é que, após esa reflexión, se anuncie simplemente a continuidade sen explicitar ningunha medida, ningunha soa, que vai adoptar o Goberno para atallar as políticas de crispación e de utilización espúrea de medios ilícitos, privados e públicos para o ataque aos adversarios políticos, moi particularmente a utilización da Administración de Xustiza para ese obxectivo. Por tanto, señor Sánchez, esperamos moito máis que un período de reflexión. É necesario desenvolver medidas de rexeneración democrática que garantan avanzar en dereitos e en liberdades, incluídos os dereitos colectivos das nacións que, como a Galiza, formamos parte do Estado español. Se non for así, non poderá lamentar que alguén vexa o seu período de reflexión como unha maniobra partidista nun momento de debilidade do Partido Socialista e do Goberno. E será, infelizmente, unha oportunidade perdida para avanzar en democracia. Nós, o BNG, cremos que se pode e se debe facer, de vostede depende. Moito obrigado.